E se pensas no teu traballo máis persoal, non? Como pues, Belén a creadora, Belén a que non para, Belén a que se mete en 50 sarillos, os 25 proxectos que están abertos a vez. Sí. Pensa ou trae á memoria un proxecto que lle teñan moito cariño ou algo que fora para ti un hito moi importante na creación. Bueno, pois mira, un recente o de a colaboración que fixemos co Museo Reina Sofía, que ademais o director é galego, e Manuel Segade, e, bueno, foi unha proposta que, bueno, non podíamos dicir, fixémola en colaboración co meu pai, e foi moi bonito. Fixemos unha reproducción dun teatrillo de Maruja Mayo, unhas pezas que xa non existen, e por fotos tivemos que replicalas, e eran bonecos de palla, eran unha escenografía para unha obra de teatro que se chamaba Clavileño, e que nunca se chegou a representar foi no 36 e todo quedou ben. E, bueno, pois esas pezas perdéronse, e para a exposición Máscara e Compás, pois fixemos estas pezas, e foi un reto increíble. Logo tivemos que facer foi un proceso moi longo de investigación, tivemos que escudriñar aquelas fotos, ampliálas ao máximo como pudermos, descifrar en blanco e negro, imagínate, as fotos do teatriño do 36 e nós intentando adiviñar que materiais serían, tiñan que ser materiais da época, claro, non lle vas a meter unha rafia de non sei cuánto. Entón, claro, foi super chulo, gustou moito, ademais, logo fomos á preinauguración ali, meu pai e eu que nos convidaron, e bueno, foi un dos hitos. Logo tivemos outros, pero bueno, con algún case morremos de éxito.